hai unha normalidade en todos os centros que os profesores eh, entenden a medida e, polo local, eu quero agradecerles de novo a súa implicación con sistema educativo e, en cuanto aos datos, a participación na folga de OSE é de un daza 6, que é, pois, pues, máis ou menos as mesmas cifras en todas as provincias. Un pouquiño máis en primaria que, que en secundaria. E denótase que hai unha mínima incidencia da folga e de feito o 84% do profesorado de Galicia está hoxe pois levando a cabo as súas labores normais de calquera día cos cos nenos, que é o que desde a Consellería é, estamos sempre mm, transmitindo, é dicir o beneficio é para os rapaces porque esta medida implica que o profesorado vai a ter un horario idéntico ao de máis do 80% do profesorado de toda España. Con esta medida ganan 60.000 horas semanais que se van a dedicar á atención dos rapaces que máis o necesitan. É dicir, aqueles que teñen dificultades de aprendizase e que, polo tanto, precisan de un maior apoio por parte do profesorado.